Como se soe decir, non collía ni un alfinete. As gradas estaban abarrotadas de pais e nais, así como os familiares que non quixeron perderse o acto que clausurou este ano as escolas deportivas. Unha chea de representación sobre o parqué do pabillón chantadino por parte dos alumnos nas súas distintas modalidades. Ao final, como non, entrega de medallas a todos os participantes. O acto contaba co porteiro de Merlán que milita no Granada en Primeira División, o xefe provincial de Deportes da Xunta, o alcalde da vila, así como concelleiros do grupo de goberno. Entre eles o concelleiro de Deportes, que se amosaba moi contento polos éxitos acadados un ano máis polas escolas deportivas. Sí, a verdade é que sí, que a afluencia de público foi masiva, os rapaces moi contentos, moi ilusionados, sobre todo ca presencia de Roberto. Nós desde aquí temos que dar as gracias ao xefe de Servicio de Deportes, que en todas as citas, cando chamamos a chantada, sempre acude, José Manuel Rozas, tamén a Roberto de unha maneira especial por estar hoxe con nós, que facer un esforzo para que todos os rapaces pudieran disfrutar un pouquiño del, non? De un portero de Primeira División. Hoxe estáse cansando de firmar autógrafos, pero creo que é unha festa, como ben decías, como colofón ao que foi a temporada das escolas deportivas. Bueno, para o ano máis. Sí, bueno, ahora teremos escolas deportivas de verán, que serán totalmente distintas ás de inverno, para variar un pouquiño, e logo xa preparar todo para en outubro volver a empezar con unha nova temporada de 2012-2013. O xefe provincial de Deportes trasladouse tamén ata Chantada para apoiar unha vez máis as escolas de Chantada, que son un referente na provincia. Home, eu coñezo estas escolas desde que comenzaron, e foron un pouquiño a pouquiño, desde logo, a labor que están a facer para ofrecer a práctica deportiva a moitos nenos de Chantada. Eso é unha cousa que desde a Xunta vémolo como un exemplo para outros concellos que teñan ese abanico de deportes e de maneira que levan aos rapaces as competicións que organizamos no programa Xogade. Bueno, unhas axudas que seguirán. Home, estamos nun momentos que non vamos a decir os que son, pero o deporte a veces o que necesita de colaboración, moita boa voluntade, de todas maneiras, como este ano, as axudas para participar en todas as competicións seguirán sendo, e na medida en que poidamos seguir apoiando, estaremos nelo. Pero o máis solicitado era, como non, o porteiro chantadino do Granada. Roberto firmou autógrafos para os rapaces das escolas, e non foron poucos. Formouse unha gran fila para que os nenos cumpriran o seu desexo de ter firmada unha dedicatoria deste deportista de élite. O porteiro fixo unha parada para Tele20, o cal llo agradecemos. Bueno, Roberto, vendo esta cola, isto sí que é ser profeta na túa terra, non? Sí, a verdade que é moi bonito, non? Eu sempre que veño aquí a Chantada sinto-me orgulloso do meu povo, e non só cando estou aquí, senón cando estive en todos os equipos, e bueno, moi contento de poder asistir a esta clausura das escolas deportivas de Chantada, e bueno, unha maravilla poder ver pois tantos nenos e tantas nenas con esta ilusión, e bueno, moi contento de entregarlles estas medallas a todos estes nenos. Bueno, falamos agora un pouquiño así rápido do teu futuro profesional, como está a cousa? Bueno, agora teño todavía outro ano máis de contrato en Granada, en principio pois penso cumplilo, e bueno, isto é pensar de poder renovar co Granada ou firmar por outro equipo a vindeiro da seguinte temporada. E bueno, agora tranquilo, recuperándome dunha pequena lesión que tiven, e bueno, xa me encontro moi ben, e bueno, xa con moitas ganas de empezar a entrenar e de volver a competir outra vez na mellor liga do mundo, que é a Primeira División, e moi contento por poder estar outro ano máis nesta categoría. Bueno, pues moitas gracias, e deixámoste que sigas aí nesta ardua tarea. Sí, vamos a seguir firmando os nenos que bueno, están con unha ilusión tremenda, como tuven fai tempos, e bueno, é un placer estar con eles. Veña, gracias. Gracias a vos.